aquí apoyando as reivindicacións do estudantado galego que reclama que non se poña en marcha un decreto que supón o maior ataque ao ensino público dos últimos anos. Parécenos escandaloso que o Partido Popular diga que non hai recursos para a educación mentre sigue destinando miles de millóns de euros a salvar aos bancos que foron os que provocaron esta crise. Queremos tamén hoxe instar ao señor Feijóo a que escoite a voz dos mozos e das mozas deste país, do estudantado galego deste país, que lle están reclamando que os defenda. E creemos que a súa obriga neste momento era interpoñer un recurso contra ese decreto e intentar crear un modelo que ademais vai ser un modelo educativo desastroso en termos sociais. Para o Bloque Nacionalista Galego, o ensino é un dereito ao que teñen que ter acceso en igualdade todos os cidadáns. E neste momento este decreto cuestiona claramente este dereito e camiña cara a unha universidade elitista onde só os fillos e as fillas daquelas persoas con máis recursos van a poder ter acceso á universidade. Pedimos, polo tanto, que tome nota do que está hoxe dicindo a cidadanía na rúa, que rectifique a súa posición seguidista do Partido Popular en Madrid e que se poña do lado da defensa tamén do autogoberno do noso país. Decisións que está tomando o goberno con respecto á universidade e ao ensino medio son moi duras, non podemos deixar que nin permitir que aumenten ou que dobren a suba das taxas para o ano que ven. Nesta situación de crise hai moi pouca xente que se pode permitir isto, por eso esta folga. Tamén con respecto ás becas, agora temos que, bueno, tes que ter aprobado un 90 ou un 100% das materias, o que supón que moita xente non poida ter dereito a beca e, dende logo, non podemos quedar caladas nin calados e tirar para adiante. Porque se está asumindo por parte do goberno que somos responsáveis da crise económica que está a padecer o Galiza e tamén o Estado español, estáse ademais criminalizando ou socializando as perdas á mocidade galega en troques de responsabilizar os verdadeiros culpáveis da crise económica, para máis ver o que está acontecendo estes días, non, que se o diñeiro que se eliminou do investimento ao ensino e máis á sanidade se lle vai dar directamente á banca privada para que sanee as súas contas en troques, pois, para xerar emprego ou apostar polo ensino público. Estamos ante a evidencia máis clara que realmente este decreto, que non só invade e usurpa competencias, senón que supón expulsar da propia universidade e mesmamente poñer en tela de xuízo os servicios públicos, dicía que intenta expulsar da universidade as clases populares, as clases traballadoras, na medida de que aplicarse en toda a súa extensión, estaríamos ante a imposibilidade que estes alumnos e alumnas poderan recursar estudios universitarios. A suba de tasas vai implicar un gasto económico tremendo para todo o estudantado. A xente da clase traballadora galega non podría acceder tan fácilmente á universidade e, polo tanto, considero que todo o estudantado da clase traballadora galega debe participar nesta movilización para procurar que paralicen os avances da suba de tasas, que implicaría unha subida das matrículas. E, polo tanto, considero necesario que haxa un apoio masivo de todo o estudantado para impedir isto, non? Porque con isto conseguirán que a Universidade Pública Galega decaiga completamente.